a xogar, estean atentos a ver se os damos por terceiro día consecutivo. Atentos ás pistas e atentos agora, porque sabemos que en Galicia temos milleiros e milleiros de hórreos, pero ningún como que fixo Jorge Castiñeira en Tui. Antonio Mosquera, antes vos escoitábamos que ten teito hidráulico e os pés creo que teñen cintas transportadoras. No, espera. Espera, que xa nos íamos xa a poñer a funcionar. Estaba preguntando Juan que ten teito hidráulico e os pés son de non sei que dixo Juan Fuentes. Os pés son de hormigón. Son de formigón, Feito ¿no? de hormigón. E as vijas esas tamén. Agora, compañeiros, imos ver como funciona isto, pero explícanos que isto. Realmente isto é un hórreo aquí Gardalomillo, pero fai todo. Non? Que fai esta máquina? Torna dos ratos, que é o máis importante. Non me digas. Sí. Iso é importante. Torna que non entren os ratos. Claro, aquí a base disto é facer a recolección do maíz ou do millo o menos tempo posible e ca menos xente posible. Claro, porque ti hai biches que o mellor faltaba man de obra ou que? Claro, porque a generación do 36, do 39 vai en decadencia. A generación do 70 estamos aí, pero a generación dos 90, 80 disto non queren saber. E o millo, imos ver todo o proceso, compañeiros, porque creo que podemos ver como funciona, non? Sí, xa dos compañeiros que ten aí a furgoneta, porque claro, tes que enchufala. Imos a chegar por aquí, compañeiros, fixadevos que está cos cables, alá está Suso xa preparado para enchufala. Claro, enchufas aí a batería, non, é a batería do coche. A batería do coche. Dámoslle caña. Veña, ímolo a encender, Suso, dalle aí gas, vai a encender aquí a máquina, xa escoitades, compañeiros. Vale, xa se empeza a ver. Agora, compañeiros, achegadevos por aquí, que isto non vai ser un directo fácil, porque temos moitos puntos de atención. Vinde por aquí, compañeiros. Aquí diante está Víctor, que hai moita xente que nos axuda para facer esta conexión. Vale, fixadevos, compañeiros, o primeiro paso é esta rampla, que parece as escaleiras mecánicas do Centro Comercial As Cancelas, pero non é. Isto como funciona, Jorge? Bueno, aquí viríamos co remolque co trator, arrimamos o remolque do trator aquí e empezarían a caer as espigas. Imos colocando, fixadevos, compañeiros. Dalle aí, Víctor. Van colocando as espigas de millo por esta rampla, de tal maneira que xa vai mecanizado adentro do hórreo. Dentro dese hórreo, que capacidade ten ese hórreo? Ten sobre 70 metros cúbicos. 70 metros cúbicos. E aquí temos que poñernos 2, 3, 4 personas para ir sacándolle as follas, algunha que está medio rota. Preparadesvos aí para limpar esas follas e van subindo pouco a pouco e entendo que o millo xa se vai acumulando dentro do hórreo. E hasta que chega arriba ao techo. Compañeiros, quero que vos fixedes no teito, que se vos fixades, vente por aquí, Jorge, o teito está levantado. Teñen un sistema no que levantan o teito. Ese sistema hidráulico que dicía Juan, non? Sí, é unhas botellas hidráulicas que con unha bomba hidráulica, pois, levantamos. Podemos dicir que é descapotable, sobe e baixa ese teito. Estamos vendo a rampla como sobe por aí, imos pasar por aquí, Jorge, imos pasar por diante, mentres Víctor e Suso quedan aí traballando, porque unha vez se acumula o millo neste hórreo, cando pasen canto tempo, cando pasan 3 meses, hai que desgranalo, non? E iso non o imos ver agora, compañeiros, pero imos explicalo, porque despois, cando está todo o millo acumulado dentro, que pasa aquí, Jorge? Aquí poñemos unha rampa desde esta cinta a esta máquina, entonces salirían as espigas pola cinta esta, baixan pola rampa, entran dentro da máquina. Esta é a máquina que vai desgranando, todo mecanizado. Abren unhas comportas por aí abaixo, meten esa cinta, a cinta vai conectada a esta máquina e o millo desgranado por onde sae? O millo sale por este tubo. E logo o carozo acumúlase, compañeiros, por ali, non? E ese sería o sistema completo, compañeiros. É prácticamente un parque temático, como Disneylandia isto. Bueno, é para poder facer o traballo con menos esfuerzo posible, porque a generación do 72 tamén vai en decadencia. Déixame preguntar como se che ocorreu este invento. Bueno, ocorreuseme porque faltábame mans. E cada ano notaba que me faltaban mans. E cada vez era máis complicado. A xente facíase maior, claro. Os rapaces xa non lle gustaba o mismo e tal. Entón, pois, a raíz de un chico de Ordes que lle comprei aquela cinta, que foi quen me deu o inicio da idea, porque eles metían as espigas no hórreo, pero sacándolle as tellas. E ti xa inventaches ese teito descapotable, digamos. Claro, E a partir de aí xa fuches creando eses condutos para que sexa todo mecanizado.
Compañeiros, se ao final eu creo que o premio Nobel do próximo ano, Jorge, está pendente, Se non é o Balón de Ouro, que sea o premio Nobel, non? Casi mellor o premio Nobel, non? porque Non sei quen paga máis. O meu, Bueno, compañeiros, non sei se tendes aquí algunha pregunta e se non, dentro de 3 meses volvemos e A mí vemos a parte que nos falta. inquiétame un pouco, Pero o Antonio, sistema- ver o vehículo que está detrás co capó levantado. Eso forma parte do sistema de invento? O coche, compañeiro, supoño que te refires a furgoneta esta. Sí. Hai que atender, Juan Fuentes, ao comezo dos directos. Claro. Porque aí a batería do coche... Estaban- Vinde por aquí, compañeiros. Ímolo repetir, porque a batería do coche, por como mí, isto só Luis, utilizan só unha vez ao ano, non lle teñen unha batería propia. Entón, conectan aí a batería do coche, non? Explica ti, Jorge. Si temos a batería enganchada do coche para encender a bomba hidráulica. Encenden a bomba hidráulica, vai conectada a batería do coche e así polo menos aforrades unha batería, non? Claro, que non, igual non la roubarían tamén aquí, Ai, tamén é outro, pode vir o xabaril. o de dúas patas. O de dúas patas. Bueno, compañeiros, aquí vibra moito, Ímonos a chegar aquí, estamos berrando porque hai moito barullo. Cuidado, compañeiros, cuidado, que hai moita maquinaria por aquí. Hai moita maquinaria, Con menos mal que cuidadiño. non nos matamos. Bueno, compañeiros, non escoito nada. Non te preocupes, Antonio, moitísimas gracias. Millo para todos. Veña, unha aperta. Chao. Estamos xa na mesa a letar con